Aí divírtense amigas de Guitry e Basilio. Xunto a outras mozas do pobo. Basilio está perdidamente enamorado de Guitry e aínda que ela fai no rabear e dalle ciúmes, celos, tamén o está. Pero seu pai Lorenzo ten outros plans para ela. Quere casala con Camacho, o rico francesado do pobo. Neste acto tamén aparece pola praza o famoso torero Espada e a súa namorada Mercedes, que le brindarán os seus bailes. Por último, chega Sancho, anunciando a chegada do seu fidalgo Don Quixote. O cal confunde a Guitry coa súa amada Dulcinea e bailará con ela un minueto. Ao rematar este acto, Guitry e Basilio consiguen escapar do pai. Logo vos conto máis. Adiante.